García deixou unha Allariz excepcional, non? Deixou unha Allariz excepcional porque eu creo que o máis importante é ese orgullo, ese sentimento de pertenza, esa aspiración a conseguir aínda máis retos, máis logros, a superarse continuamente. É un legado que se lle debe, bueno, pois a Anxo Quintana tamén, pero nos últimos anos a Paco García. Eu creo que a él se lle deben tamén un legado importante no que ten que ver con modernos equipamentos e infraestructuras en Allariz, como pode ser a cidade deportiva, como pode ser o fogar dos maiores, ou servicios tan importantes que aínda hoxe siguen sendo avanzadilla e un exemplo a seguir por moitos outros concellos, como a posta en funcionamento deses servicios sociales, ese programa de servicios sociales que se puxo en marcha en Allariz. O tema do urbanismo e a rehabilitación, quizá, foron aquilo polo que máis se conoceu a Allariz inicialmente, por esa rehabilitación do seu patrimonio, pola súa posta en valor. Eu creo que con uns criterios, ademais, moi acertados e, ademais, que foron, no seu momento, eu creo que unha avanzadilla para o que se estaba facendo en aquel momento, no que se consideraba erróneamente que ter un casco histórico, e nos recordo de asistir a algún congreso que titulaba O problema de ter un casco histórico, non? Cando nós íbamos xustamente a contar a nosa historia, a contar o noso proxecto e a decir que non só non era un problema, sino era unha oportunidade, non? E era un valor e un gran recurso que tiñamos aí que iba a provocar en Allariz un desenvolvemento económico, como despois así se viu tamén, non? Por tanto, eu creo que ese proxecto de rehabilitación de todo o casco histórico das marxes do río, que fixeron que chegáramos a un nivel de rehabilitación das unidades catastrales que Allariz ten, que supera o 90%, que se fixeran proxectos de urbanización, reurbanización, peatonalización, quero dicir, que ao final foi un traballo moi intenso que levou a Allariz aos niveles que ten hoxe, non só de rehabilitación residencial, sino de rehabilitación tamén funcional para usos diferentes do residencial. Estamos falando de concesións de hostelería, por exemplo, de hoteles, estamos falando de fábricas de curtidos, por exemplo, que cambiaron e en lugar de ter a actividade orixinal, ahora poden ser museos, restaurantes, hoteles, etc. Entonces, eu creo que en Allariz se deu esa rehabilitación arquitectónica, pero se deu tamén esa rehabilitación funcional e se deu, sobre todo, tamén algo moi importante, que programas de dinamización económica e social que acompañaran ese proceso de rehabilitación que se estaba pondo en marcha. Eu creo que os anos de oposición o que dan, entre outras cosas, tamén é un coñecemento moi importante e moi intenso do territorio que tes. E eu creo que é impensable gobernar nun concello se non coñeces, non digo cada milímetro, pero sí cada metro do territorio sobre o que vas a gobernar. E eu creo que iso é moi importante porque é necesario detectar en cada concello e en cada territorio cuáles son aqueles recursos que tú podes pôr en valor, os recursos que ese territorio ten e, por lo tanto, a vocación que ese territorio vai a ter tamén para desenvolver o seu futuro. E eu creo que nós en Allariz descubrimos pronto, e eu creo que acertadamente, cuáles eran os nosos recursos. Creo que o gran primeiro recurso que Allariz contiña era a súa historia. E a súa historia, estamos falando de patrimonio material e de patrimonio inmaterial. Estamos falando da súa historia en estricto sentido, pero tamén dese legado patrimonial que nos deixou ese pasado e esa historia. E iso o que fixo posible foi pôr en valor o noso patrimonio e ter un proxecto turístico fundamentalmente ligado a ese patrimonio. Nós sabíamos tamén que Allariz tiña o 70% das superficies agrarias e forestais en estado de abandono e que, por lo tanto, ningún proxecto de desenvolvemento podía obviar e olvidarse dunha parte tan importante do territorio como ese 70%. E, por lo tanto, iba a ser necesario que puxéramos en marcha proxectos de dinamización dese entorno rural que permitiran por outra vez esos espacios a producir e, por lo tanto, non recurrir aos espacios naturais únicamente no sentido bucólico, sino recurrir a eles para producir e, por lo tanto, para pôr en marcha fundamentalmente en aquel momento explotacións de gandería en réximen extensivo, pero tamén agora outro tipo de explotacións que tamén están funcionando en Allariz. O factor diferencial, polo cual entendo que non é sinxelo extrapolar este modelo de maneira directa, insisto, ten que ver ca xente de Allariz. E que a xente de Allariz, a partir dun determinado momento, e ademais un momento cunha data moi concreta, de 1989, a poboación de Allariz, os veciños e as veciñas de Allariz, tomaron conciencia colectiva
e, polo tanto, política, porque non hai colectividades en política, da realidade do seu povo, na realidade na que vivían, e decidiron actuar en consecuencia. E a partir de aí podemos desarrollar un proceso que, además, que está completamente estudiado, que despois dun determinado posicionamento colectivo, de toma de conciencia colectiva do que somos e do que queremos ser, que pasa por un posicionamento tamén político, chega a autoestima, e chega o orgullo, que tamén falaba antes Ese sentimento de Cristina. pertenza, non? Ao que aludiches en varias ocasións. Claro. Sí, en Allariz é indudable que existe, e, bueno, Juan está facendo mención ao conflicto do 89, e é verdad que hai un antes e un despois, non só polas actuacións que se fixeron no conflicto, despois do conflicto do 89, sino porque ese toma de conciencia da que estaba falando Juan levou a percepción xeralizada en Allariz de que os procesos de desarrollo e de desenvolvemento dun territorio ou dun espacio son proxectos colectivos, non? Son proxectos colectivos e que, por lo tanto, hai unha responsabilidade importante e enorme no grupo de goberno que pode estar en ese momento fronte deses procesos, pero que o grupo de goberno non pode mirar para atrás e non ver que a sociedade non acompaña. E no caso de Allariz, nunca miramos para atrás e vimos que non había sociedade detrás. Sempre miramos para atrás e sentímonos acompañados, sempre, e iso é unha constante en Allariz ao longo de todos estes anos, e é verdad que iso marca unha diferencia tamén importante con respecto a procesos que se poden estar dando en outros sitios.